Ese letreiro de os Panchos xa o podedes ir quitando. Houbo novedades aquí... Uf, carai, casi me desnuco nun movimiento. Houbo novedades aquí en Casa Pancho. Abandono o local, deixeino, traspaseino, alquileino. Me voy a Benidorm cos vellos, a vivir la vida loca. Ve un tío, pagamos o alquiler, 3.000 euros ao mes, e a vivir. Eu non teño que tocar a nada. A quen yo alquilei? Todos os días sal da casa un tonto. Todos os días sal da casa un tonto. Tocou un amigo tonto ese, aí o está desvendo, e alquileillo o tonto. Págame a min, eu vivo de ben, e listo. E agora, marcho, no vuelvo a entrar aquí, no vuelvo a pisar o tanatorio, jamás en mi vida. Chao. Ai, ahora que se pone un café. Un cafeciño aí. Bueno, Vai. ¿qué tal? Veña, veña logo, café de despedida. Café de despedida no, despedida levas unha semana vindo todos os días a tomar o café de despedida. Bueno, hombre, porque un está acostumbrado a negocio e, bueno, ten que mirar un pouco. Sí. Eu enterrei aquí a generacións enteiras, hombre. Bueno, Tino, bueno. Que? Vais a levantar os mortos, eh? Xa te digo ahora mismo. Ai, o que te fijas, tío, que te fijas. Ai, mi madre. Que che voy a dicir eu? Dime. Nada, no? Nada. No. Nada. Nada. Nada de nada. Normal é que é moi mala época pos mortos, non morren, a parte desta hora é malísima. Por corvellos, hasta que acabo o rosco de pasapalabra, non morren. Están aí, aguanta aí. Aguantan aí, moi mala época. Bueno, mala Non pasa época, nada. non che mala época tanto por eso, Eu touche contento, estás porque estou triste. Estou triste porque quero aumentar o carajo do tanatorio para atrás facer outra sala e non hai maneira, chico. Non me veo o home que me dá o presupuesto para aumentar isto para atrás. Pero por que queres facer outra sala? Home? Se tes aquí as... Bueno! Que? Caen os trillizos como a moscas. Que pasou aquí? Pero que O que trillo? tens que facer que che arreglen as pantallas. Por qué? E logo como está isto? Pero que trillo ni que nada. Teño 1, 2, 3, 3 difuntos en cada sala que non me colla xente. Que pensas ti? Ai, Mi madre que... cambiou a cousa. Que? Que logo que houve unha guerra ou que? Unha guerra, no? Pequenas reformas, puxen unhas sillas máis modernitas, aquelo das flores, cambiei os churros fresquiños que poño por os croissants estes que levan rexesos 4 días e a cousa cambiou. O que non cambiaxe foi unha cousa. Eu Que? tiña aí sempre un tonto e sigues tendo un tonto aí sempre aí. Bueno, xa unha bella persona. Home, por Dios. Sabes que pasa? Cambiei esas cousiñas todas de maravilla. Tamén che vou dicir outra cousa. Oye, non quero quedarche a deber un peso. Pídoche un favor solamente. Que me cobres todo o que che debo hasta o final de mes. Non, hasta o ano inteiro. Xa che pago o ano inteiro e xa queda todo liquidado porque quero che dar as gracias de verdad, Panchiño. Fuches darme un negocio funcionando de semejante maneira normal. Dame un abrazo. Ai, semejante negocio. Non te podo liar máis nin te volta. Mira, marcho rapidamente para a cociña. Coxe teño 30 personas a comer, 30 mesas, 30 personas. Teño todo. Se queren saber como é a cara de gilipollas é unha cousa parecida a isto, máis ou menos. Hombre, Concha! Sangre de mi sangre, hermana mía, ven aquí. Temos que falar, Concha. Concha, temos que falar ahora mismo, por favor. Concha! Mira, Pancho, quedamos de que ti te duchabas os sábados. E non empecemos, non me encendas xa, Que non é deso, Concha, que temos que falar o tino este. Oiche, está o negocio reventado, estáse facendo millonario, o tipo. Toni! Tino, Toni, eso. Está o tipo facendo cartos as patadas, o tipo. Non temos queixa del, Pancho. Pagou los 3 meses por adelantado. Paga o tipo como un clavo. Pagou, quero Pero decir. vamos a ver, Concha, tú non sabes o refrán que dice dalle un peixe a un home e quitararlle a fame. Enseñarlle a pescar e quitararlle moito peixe para moita cantidad de peixe para unha persona. Non sai, montamos unha pescadería, carallo. A quen? A Tino. A Toni, Pancho. Vai talí ao notario e dille que non vale o contrato de alquiler, vale? Que desfajo o contrato. Que non vale o contrato de alquiler. Vai talí ao notario. Que non vou a ningún lado. Ai, Toni. Ai, Conchi, guapa. Trouxencha, compra que me encargaste isto, súper. Graciñas, corazón, gracias. Este veño aquí, ver. Graciñas, aí.
Estás guapo, Mira, vou che dicir unha cousa. Desde que te vin, cada día estás millor. Xa non me pareces irmán de Pancho, parecerme filla de Pancho. Ai, Filla. é que fun a pelu, puxe unhas mechas. Puñechón as mechas. Oye, pois son as mechas, pois fante moito máis nova e moito máis delgada. Non cambio, quédache ben. Oiches, Dime. mira o que che vou a decir. Dime. Ladrón. Ladrón. Que? Se la está As zumbando. flores que temos aí están todas vendidas. Temos que encargar máis. Pareceme genial, corazonciño, que se vendan todo, que sea importante, que o negocio vaya para arriba. Pero mira unha cousa, quería che pedir un pequeniño favor. Dime, cariño. Bueno, non penses mal, era... A ver que me dis. No, A ver que me dis. Que? Que estou solteira, estou disposta a todo. Ui, No, no, Así no. empezou Sabela. E mira como acabou, e tú dándolle aí. Non vai, non. Bueno, mira, non vai por aí os tiros, non van por aí. Van, é un poquinho máis discreto. Ti poderías axudar na cociña que teño moita xente a comer hoxe. Axudarme a botarme unha mancilla na cociña, podes? Na cociña. Veña, vente comigo, vente, Vale, por favor. vale, de corazón, vou. de corazón, vente, vente por aquí. Concha, vas máis quente que Manila Montero con 40 de fiebre, Mira, Concha. Pancho! Douche un ostión! Ves, falando, Que te rebento. falando con educación, non ten que haber problema ningún. Escoítame! Toni! Pero espera un pouco. Concha, ti non estarás traballando pa Tino? Toni! Quen? Eso, non estarás traballando pa Toni? Si estou traballando para ti. Madre que la parió. Sabío eu. Traición na túa propia familia. Hombre, camarilla. Panchiño, pero ti non deixaba o negocio, home. Botas aquí o día. Non te vexo nada eu para estar tanto tempo no tanatorio. Non che vexo aí o rigor mortis. Me veñas camarillas con grupo por Gevis. Vamos a ver. Tú non notas o tanatorio moi cambiado desde que o deixei eu? Sí. Eh? A verdade é que está un pouco Cambiou, cambiado. A xente está máis contenta, Pancho. É que eso de incinerar a xente diante da porta, eso non... Eso ás familias non gusta, E como non? faga sardiñas eu logo? Mas tes razón, que sardiñas sabedoras como esas nunca se volveron a facer, Ai, Este Dios tipo mío. quitoume o negocio e agora querme quitar a miña irmá, Quen? Tino. Que Toni? Que Toni, Tino. Toni, a tua Ahora irmá, que me a que irmá da Concha. Vache quitar a Concha de Toni. Sí. Non podo, corazón, que estou liado, que hai que poñer mesas aquí e despois ven a... Pero mira, escoítame. Podes comer, non estea despois. Escoítame. Que, Concha? Escoítame. É que non dou, que toco traballo a volta, só. Mira, pero podemos quedar despois de que eu Oye, vai á misa das 8. a misa non A chego. misa das 8. E despois Que? E despois damos que? un paseo. Bueno, E o pues- que surxa... Ui, o que surxa, que peligro. Que peligro que surxa. Surxa, que se non existe en galego, que... Pero Se la vamos... va a zumbar. Pero eu nunca vi así a tua irmán quente con un foguete. Temos que facer unha cousa, cariño. Camariñas, teño un plan para librarnos do tipo, vale? É moi Tes un plan? Sí, é moi sinxelo. E eu dígolle que hai fantasmas e tú asústalo. Pois sí, que sinxelo, sí. Sinxelo de todo. Difícil non parece. Como él non te pode ver, sabes? Como é un fantasma, él non te pode ver. Estades ben, todo ben. Ai, Camari, pero dame un abrazo, tío, que guai. Vete aquí, tío. Chao, Camari. Que pasa, Cregui? Que guai, que bo tipo eres. Que? Tino, tú podes ver a Camariñas. Ah, como non vou poder ver, home, claro. Ei. Contoumo voso, e pareceme fabuloso para o negocio. Pero eu, chitón, desta boca non sai nada. Sei todo. Oye, non te podo tener máis, despois falo contigo con calma. Cando 100 por hora, cando o negocio loco, vai vivir a xente, vale? Eres guai, tío, sabes? Quérote, amigo, sabes? Oye. Eres demasiado. Conmigo... Sí, a muerte, sí. Vai, vale, A veña. muerte. Ah, mamai. Non o aguanta, é un repugnante. Eu non sei por que lle traspasas o negocio. Menos mal, se estaba flipando, Que eu non o Pesado, aguanto. O Toni, este é un repugnante, eu non que necesites axuda. Vámonos a liberar del. Ven. Dime. Toni! Que? Uf, non Que che vai dicir? Que? Estamos falando aquí a Camariñas. Non me acordo se che contei o do atraco. No, o do ataco de quen? O... Que?
o atraco dos xoves. Está co xo. Todos os xoves atrácanos. Onde? Aquí, carai. Aquí, oxe. Todos os xoves atrácanos, así que xa verás, hoxe, No, no, hoxe é mércoles. é que dixen eu? E é xoves? No, os mércoles, todos os mércoles hai un atraco aquí. Hai un tipo que entra aquí a atracar, pero todos os mércoles. No, no. Son dous tipos. Como dous tipos? Dos tipos. Dos tipos que entran a... É un tipo que Mas é ven un tipo ou son dous tipos? No, A aclararse. é un- Dous. Pancho, faime caso, que os teño visto eu. Dous tipos. É un tipo que entra que lle chaman o atracador da peluca roja. Xa, pero ven con el o outro que é un atracador da peluca azul, Pancho. Daste de cuenta que os temos visto xuntos. No, logo son dous, un ten a peluca roja e o ten azul, son dous tipos, non é un. Dous. Veña, pois son dous. E normal- O da peluca roja e o da peluca azul, vale? Correcto. Sí. E normalmente o da peluca azul ven ao cabaliño do da peluca roja. Sí, fíjate. Sí. É unha pista que che dou para que o recoñezas. No, eso non é verdade, non ven. Como que non é verdad? Sí, o da peluca azul ven sempre montando o da peluca roja. Creo que non, Eu creo que sí. Que os vin eu algunha vez o da peluca azul ven enriba e o da peluca roja ven debaixo. Logo son dous con peluca No, roja. pero creo que ao final o da peluca roja encheu, se rompeulle a cabeza o da peluca azul. Entón xa non ve montado encima del. Ah, pues pode ser, acabouse a caballería. Estou de acuerdo, sí, sí. Pois, como cho conto? Home, Todos os miércoles desta hora, Sí, vamos a minuto arriba, minuto abaixo, veñen o atracador da peluca roja e o atracador da peluca azul e te zumban el negocio. Ui, eu vou marchar, axúdame a Sí. meterme na caixa, no, Pancho, no, que eu quedade nos aquí quero comigo, ver. quedade aquí. No, temos que marchar, porque ao mellor se non marchamos nós, non veñen eles. Pois que non veñan. No, ten razón, podemos quedar pa Sí. velo. Ten que ser simpático ver a dous atacadores con pelucas de colores, Pancho, que no? Home, Somos nós. Ah, carallo, non me daba de cuenta, sí, sí. Bueno, suerte, oye. pero é máis xa marchades. Sí, vou. Ten cuidado, Axúdame a meterme na No, caixa, no, Pancho. Non han tardar moito en vir. Ostras, o atracador do... Mi madre. No, pero aquí máis... ¡Ladrón! Ai, que ladrón ni que... Espera. ¿Qué pasa? Home, non me entres así con ladrón ni con nada, Concho. Que hai uns atracadores que van vir, que da peluca roja, Pa, peluca mira, cara, azul. solo che viña a decirte si podíamos salir hoxe un pouco antes. Si, home, deixa isto solo, que vean un atracador, dous atracadores, peluca roja, peluca azul, andan un a cabalo do outro, despois teñen un cabalo que montan, e un caído e doi un bofetón ao outro, todo asustado. Bueno, mira, si creías que o noso non iba a funcionar, non sei por que estás dicíndome tanta tontería. Vaite a merda, Tino. No, Toni, son Toni, Dino no. Ostras. Levanta, levanta. Manos arriba, este é un atraco. ¡Tuya! ¡Ay, toma! ¡Bumba! Toma! Camariñas, Wow. camariñas. Que profesional Pero son. pódese saber que fixeche. O que ti me dixeche, cando entremos pegas un tiro para asustalo. Un tiro para asustalo, un tiro ao aire. Ah, me perdoa, pero a mí personalmente se me pega un tiro no peito asústame máis que ao aire. Aí estou completamente de acuerdo contigo. Problema de eso, que o matache. Xa, pero a mí dame igual. Porque eu estou morto, a culpa vale levar ti. Pobre Tino. Sí, pobre Toni. Pobre Toni, o mellor é que nos desfixemos del, pero que pasa? Ai, ai, que topetazo le dei no peito. Ai, que estou morto.
Estou morto. Ai, agora. Camarillas. Ai, estou morto como a ti. E agora que? Agora que? Ahora podemos pasar juntos toda la eternidad. ¡Muy bien, Camarillas! ¡Ahí lo tienes! ¡Camarillas 3, Pancho 1! ¡Toma!